A operación para a compra do Pazo de Montesacro que alberga o asilo de Cambados é cada vez máis complicada. A moratoria de 3 meses que concedeu a orde relixiosa ao Concello vén de expirar, sen que a Administración dese colleitado os apoios precisos para xuntar os 3,8 millóns de euros para mercalo. Ante esta situación, o alcalde Cambadés estuda movilizacións como a última vía. Así que agora o que nos plantexamos é, por un lado, apoiar tamén a iniciativa que hai de recollida de firmas, que estamos apoiando, e por outro lado, convocar xa movilizacións e exercer medidas de presión para que a xente se manifeste, para que a xente lle traslade á Xunta o que nos está trasladando a nós, a preocupación que existe, o malestar que existe por este desprecio. Saír á rúa explica Lago e a derradeira baza que lle queda a Cambados logo dos reiterados non que recibiu en todas as portas da Xunta nas que petou. Aprobouse unha moción no pleno que se deu traslado á Xunta, ao mesmo tempo remitinlle unha carta ao presidente Rueda que tampouco foi contestada. Presentamos unha iniciativa parlamentaria onde o que obtivemos por resposta por parte da conselleira do ramo foi unha resposta en plan nós non estamos para comprar pazos. Tamén se plantexou, se solicitaron reunións coas distintas representantes da Administración, especialmente con quen creemos que debe asumir esta tarefa, que é a Conselleira de Política Social. Van 4 solicitudes xa, ata agora sin resposta. Tamén acusa de falta de apoio á Deputación. O seu presidente, igual que o da Xunta, tampouco se quixo reunir co rexedor Cambadés. Tampouco nos recibiu a pesar das distintas solicitudes e a pesar de que o presidente sí que ten ocasión para vir a Cambados para outros eventos do Partido Popular, non ten para reunirse co alcalde de Cambados, que é o representante de todos os cambadeses, pero tamén ao mesmo tempo manifesto que creo que realmente quen é competente é a Xunta de Galicia. O alcalde recoñece que a situación é complicada e que en calquera momento podería saltar a noticia da venda do Pazo. Finalizado o período que nos deron dende a orde relixiosa de 3 meses, que finalizou o pasado día 31, volvín a contactar con eles e me reiteraron que, que eles agora iban a estudiar ofertas. Non me confirmaron que existisen, pero supoño que sí, que existirán ofertas para a adquisición do Pazo. E engade que se iso se produce, exixirán á Xunta que se comprometa a construir en Cambados unha nova residencia, lembrando que o Concello xa amosou a súa disposición a mercar os terreos precisos.